Hola, señora Felicidad. Hola, non é pote. Que? Que tal é o seu día? O día está jodido, pero contentos. Que, Al mira, mal tiempo, buena cara. mira unha cousiña. Como era a vida de antes? A vida de antes era dura. Se a teño que contar, a mitad da xente Non o chora. cree, e non o cree. E non o creen, pensan que é un chiste. Como dicía un paisano que lle dixe el contai a vida, dixo, erades tontos, porque non había cartos. Éramos tontos porque non había outra cousa. Claro. Un pouco de caldo, unha cazolada, as patacas cocidas con pouco aceite por encima con pimento. E para de contar. E despois traballo a morrer, de sol a sol. Non como ahora, 6 horas e media, xa lle parece que traballaron un mundo. Eso non é traballo ni nada. Así hai tantos manjantes. E despois a roubar e a matar e non fa outra cousa. E para o botellón é a xente lista de moito carallo. Joder, había estar eu no goberno, que había os endereitar de carallo. E eredes máis felices, verdad, que hoxe en día? Éramos máis felices porque ao non ter nada, xa non tiñas que pedir. Claro. Pero agora é porque non isto, é porque non outra, porque non traemos disto, é porque non traemos... E así estamos. E despois sobre unha cousa, non, iso xa é receso. Claro. E antes non había nada receso. Antes todo, o pouco que sobraba, jardábanse. Tiña unha cuñada, facía papas de millo, e as que lle sobraban jardabas, pero metías nun forno ou nun caixón. Non había neveras, non había nada. E cantabas con leite e azúcar, e comían que fora decidios ao mes papas. Claro. Esas. Pero era así a vida, era de todos, nadie podía dicir aquela é mellor que mí ni nada. Os ricos estaban separados dos pobres. E agora, o pobre máis pobre pasa a mellor vida que antes un rico. E por que che gustan tanto as flores? Porque un matrimonio sin fillos é como un xardín sin flores. As flores son moi bonitas, miras para as flores e aparte que se che dan alegría. Aunque non sei, cada unha do seu color, pero danche alegría. Cal é a túa favorita? Pois non sei que dicirche, porque como hai tanta casa de flores, non sei cal che vou dicir. Por exemplo, os pendientes da reina son preciosos. Sí. Hai os tés, Ou os cartuchos, os cartuchos, as azucenas, as rosas. as rosas, todo, cada un no seu sitio, todas son bonitas. Cando non estés, vamos a mirar unha flor e nos vamos a acordar de ti, verdad? Pois, ese non le va de mal e o buraco. Sí. Pero, digo eu, que pasa hoxe en día para que a xente este tan triste? Que haxe tantas depresións? Non foi o que eu que Abuela, por que hoxe en día hai tanta depresión? Porque a xente non sabe vivir a vida. Parece que todo é de color de rosa. Hai que saber vivir a vida. Sí. Dunha forma ou da outra hai que saber vivir. Non é todo mel e manteija. Ves como este gato que vai no pasa, ves? Estaba aí tranquilo. Sí, un gato. Por exemplo, se ti queres unha cousa e non che compra, xa te posa incomodada, ou ti ou outro calquera. E nós antes nada, xa non pedíamos. Porque que pedíamos? A quen íbamos pedir? Claro. Se non tiña para comprar, ainda non había para comer, para canto máis pedirlle para cousas. E antes, cando nos escribíamos da Argentina, que tal por aí? Dicíamos a nosos, que tal por aí? Vamos tirando, pois non tirar todo, que boa falta fai. E mandaban nos roupa. Claro. Que ben que nos gustaba. E hoxe en día non hai a quen darlle a roupa. Claro. E despois queixas a xente que non se vive ben. Joder, non se vive ben porque a xente non sabe vivir. Hai que saber vivir co pouco. Co moito vive calquera. Claro. E hai persoas que teñen moito e non son felices. Claro, os multimillonarios vaille joder ben que morran porque teñen que deixar todo. Aí está. E ti, por exemplo, diste, bueno, pois non teño máis que 10 pesos. Pois vou a ver como arreglo para poder salir. Ti vas pola calle, nadie sabe se ti tens 10 euros, se está pasando ben ou mal. Ti vas, se estás delgada, dirán, mira que tipo tan de delgada. Se estás gorda, esa debe ter boa vida, que mira que gorda está. É así o mundo, hai non que saber levar. Pero a xente hoxe en día non sabe o que queren. Teñen de todo e non teñen de nada. Non son felices. Xa se ve o que lle pasa a xente. Que anda por diante, como di Luis Real, todos son manjantes, nadie quere traballar. Efectivamente. Claro. E despois a xente, os do fútbol que cobran tanto. Claro, pois queixanse, claro. Claro, e moitísima xente que... A xente non quere traballar, en xeral, verdad? Tanto extraperlo que hai en moitas cousas, por exemplo, ese matrimonio que era de Barcelona, ele era médico e ela era a muller, o que tal fixeron aí de abortos ilegales. Por que? Por que se fan esas cousas? Pero, Claro. señora Felicidad, vostede non se dá conta que a xente non quere traballar? Ninguna. Pero nada. E queren que lle manden os cartos á casa, sin traballar. Claro. Era o mellor que podía haber. E Os polos do goberno tampouco non saben mirar
como van as empresas abaixo, por que van, por que foron, por que non botou unha man? E dicirle a xente, señores, se ustedes non traballan, ustedes non cobran. Claro. E o do funcionario toda a vida, e toda a vida rascándose los Aí está. milindres. E ustedes tienen que hai que apretar o cinto. O primeiro que debían dar ejemplo son ustedes. Claro, claro, claro. Coño. Pero, é así o mundo, veremos a ver en que vai dar isto, porque xa cando foi no ano 36 que a xente tiña moitos fumes, veu a guerra, e baixaronse os fumes a todos os días. Claro. E agora están esperando que veña outra cousa parecida, porque non o vexo. Porque todos os países mal, todos gastaron máis que do que podían. Todos tiraron máis os pés do que daba a manta, e despois dormenlle fora, e coñen un catarro, e van a papa taqueira. Cal sería a solución para levantar o país? A solución era que en vez de andar vendendo coches e andar facendo propaganda de todo, pois buscar traballo para a xente. Se a xente ten traballo e ten cartos, gasta. Pero se, por moi baratos que den os coches ou que sea, se non ten cartos, con que os compra? Claro, ti onde deixarías, en que habería que traballar? Do que fora que Na leira? Plantar, por exemplo, cerrar un monte, que hai moito monte por aí, cerralo, os do goberno, e dicir, señores, pasen para aquí, os que están a mitad, os que están no paro. Vamos a unha persona que iso para dirigir, a plantar tomates, lechugas, zanahorias, de todo. Sí. E dai é cando despois podían salir empresas, que a xente supera, pero non saben que van fazer. Claro. Por moito que lle dixes, mire, vamos eu non sei, as patacas non fai falta poñelas que as hai nos supermercados. Claro. E quen a leva a pali? Dios. Claro. Claro, somos así, e parecemos que somos moi listos, e moito consolas, e moito Orgullo. desas cousas todas que hai ahora novas, os rapaces xa pequenos, xa dicían outro día aos pais que non nos saban dominado. Por qué? Para que lle compraron tantas cousas? Claro. Porque non se enseñan desde pequenos. Pero non, quitas un coche, eu quero outro mellor, todo anda a competencia. Unha merenda de lejos. Bueno, pois hoxe xa está ben, non? Veña, un biquiño. Vale, gracias. Que vaya ben, guapa. Realmente. Chao. Aquí estamos no paraíso das flores. Ten outro nome, pero para nós é un paraíso. Naturaleza, palmeras, árboles e arboredas. Naturaleza, naturaleza. Natural como la vida misma. Doña Felicidad Marzoa Rosas. Que vaya ben, mi amor. Que vayas ben. Que che vaya todo moi ben. Gracias.